Boas noites. Nova redada contra o trapicheo e o contrabando na cidade. Na noite do pasado xoves, a Garda Civil detivo a 5 persoas relacionadas co local 24 horas ubicado na calle Tui e decomisou pastillas de Viagra e píldoras abortivas que se vendían de forma ilegal. Segundo publicou estes días El Progreso, a parte central da investigación céntrase na venta de tabaco de contrabando e o conseguinte fraude fiscal e blanqueo de capitais. Os axentes sospeitan que o dono do 24 horas recibía o tabaco dunha banda relacionada con delincuentes rumanos, extremo que aínda non se confirmou. Dos 5 detidos, só o propietario do local ingresou no cárcere, pero a investigación levada a cabo polo xulgado de instrucción número 1 continúa aberta. A veciña con problemas mentais que provocou numerosos incidentes e agresións no barrio de A Ponte ingresou no cárcere por pegar e roubar a un ancián. Segundo informa El Progreso, a pasada fin de semana a muller abordou a un home de 78 anos que camiñaba só pola rúa San Roque e pediulle a carteira. Sen darlle tempo a nada, comezou a berrarlle e a pegarlle. O ancián caeu no chan e ela seguiu pegándolle ata que dúas persoas que pasaban pola rúa a agarraron e a apartaron da vítima. Ademais, unha veciña chamou á Policía Nacional e cando os axentes se persoaron, o ancián sangraba abundantemente e presentaba numerosos golpes, ademais de que lle rompeu a dentadura postiza, co cal tivo que recibir asistencia médica. A muller prestou declaración ante a titular do xulgado de instrucción número 3, que decretou o seu ingreso no cárcere. O mal tempo destes días está provocando inundacións na cidade e na Terra Chá. As chuvias tamén hai que engadir a neve que na montaña deixou a 80 escolares sen clase. O temporal de frío, vento e choiva deixouse sentir con forza durante a fin de semana na provincia. O nivel do río Miño medrou 2 metros en tan só 24 horas, polo que os establecementos da zona da Ponte sufriron unha vez máis as súas consecuencias. No balneario, os traballadores estiveron a pasada noite de garda para controlar a enchente. Como é habitual, o restaurante O Muiño e o Club Fluvial tamén sufriron as consecuencias da suba do nivel da auga. No caso do Club Fluvial, tiveron que pechar a piscina climatizada e o spa. Pero a auga non foi o único problema. A neve tamén visitou e con dureza a montaña. Por iso, 80 estudantes de 8 centros educativos non puideron asistir á escola. Ademais, segundo os datos da Consellería de Educación, no CEI Ponte de Doiras de Cervantes tiveron que suspender a actividade docente. E para mañá martes a situación non mellora. Unha nova masa de aire frío achegarase a Galicia con ventos fortes e chubascos, máis xeralizados a partir do mediodía. A cota de neve baixará ata os 600 metros e na montaña de Lugo o nivel será de alerta amarelo por acumulacións de neve de 5 centímetros en só 24 horas. Na Mariña haberá tamén a alerta amarela a partir das 3 da tarde por mor dos fortes ventos. En clave electoral, o alcalde de Lugo, José López Orozco, eludiu hoxe aclarar se lle reservará un sitio na candidatura ao presidente da Deputación e secretario dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro, aínda que si dixo que será un honor contar con el para o que estime oportuno. Pois as perspectivas, nós, como sabe, ímonos presentar con ilusión, ganas, forza, traballo, con unha experiencia de goberno, creo que moi importante, e con ganas de convencer os lucenses que merece a pena apoiar o Partido Socialista para ter unha maioría que nos permita gobernar. Eu creo que estamos tendo reunións con veciños e veciñas, con propostas ben pensadas, é dicir, tampouco podo dicir extraordinarias, pero vese que hai cousas que a xente quere que están na mente de moita xente. Eu diríalle que espero finales de marzo teñamos o noso proxecto feito.
E a candidatura, pois, estamos pensando neso. Nada, non hai absolutamente nada. Todo canto eu lle poidera decir sería unha invención neste momento pola miña parte. De verdad que non hai nada. O compañeiro Besteiro, secretario xeral do partido, presidente da Diputación, sabe que será un honor contar con el para aquilo que estime oportuno. López Orozco facía estas declaracións despois dunha rolda de prensa na que deu conta da remodelación do seu equipo de goberno tras a reincorporación de Sonia Méndez de baixa por maternidade. Méndez retoma as súas responsabilidades, pero con menos carga na Concellería de Economía. Así crease unha área de desenvolvemento local na que se integrará o relativo aos orzamentos participativos e o desenvolvemento local, unha área da que se fará cargo quen a sustituíu, Rosana Rielo. Non nos pode doer o diñeiro, porque vai ter a 8ª tenencia da alcaldía e vai se ocupar de desenvolvemento local e tamén de os orzamentos participativos. Como ela se vai desenvolver desenvolvemento local, pois eso que pertenecía á área de Sonia, pois vai no deixar Sonia en mans de Rosana. Como saben vostedes, o traballo que desenvolvía, que vai volver desenvolver Sonia era enorme, a área económica xunto co Ceinodos de desenvolvemento local era un traballo ímprobo, pois agora, como podemos botar moita máis man de Rosana, pois por iso facemos ese cambio, ou facemos esa modificación, se queren vostedes. Por lo tanto, queda Sonia na Xunta de Goberno Local, segunda teniente de alcalde, e Rosana, 8ª teniente de alcalde, e desenvolverá a área de desenvolvemento local e orzamentos participativos. A voceira nacionalista Paz Abraira cualificou hoxe esta remodelación de operación de marketing de cara ás eleccións municipais. Dende o seu punto de vista, é un paripé que se cree unha área de goberno para os orzamentos participativos cando nestes anos, dixo, non se fixo nada por poñelos en marcha. Co que pretende seguir agrandando esa imaxe de goberno que fomenta a participación mediante un sistema de orzamentos participativos que a semana pasada xa dicíamos que naceu estrelado, un proxecto que naceu estrelado a todas luces e que, ademais, hoxe, con este decreto de alcaldía, se demostra que é así. Por que o dicimos? Pois porque, evidentemente, se lle retiran as competencias nesta materia á área de Economía, que é quen debe xestionalos, os orzamentos participativos, e entréganselle á concelleira que os puxo en marcha, que é a señora Rielo, que estivo sustituindo a responsable de área, a señora Méndez, nos últimos meses, pero xa dicimos, isto é evidentemente un puro paripé que o que demostra é que o goberno socialista non cree nos orzamentos participativos, que este é un paquete que se lle pon nas mans a persoa que os impulsou nestes 4 meses e que vai quedar absolutamente en nada. E vai quedar absolutamente en nada porque a día de hoxe non se sabe nin cal vai ser o procedimento. Cada día contannos unha película distinta cando neste momento, insisto, neste momento, non hai absolutamente nada por escrito fora de acordos para publicitar unhas normas que descoñecemos por completo. Os grupos da oposición non fomos citados en ningún momento a falar deste asunto para que se nos explique como se vai poñer en marcha, cal é o obxectivo final, fora, insisto, o afán puramente propagandístico dun goberno claramente en descomposición. Facemos agora unha pequena pausa e voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deixámolos coa exposición sobre pintura galega que se pode ver na Galería Nova Rúa. Boas noites.
xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. Valioso empate do Club Deportivo Lugo en Valladolid. Quique Setién plantexou un encontro moi defensivo co que conseguiu deter as tentativas dun dos candidatos ao ascenso. Valioso empate o que colleitou o Club Deportivo Lugo ante o Valladolid nun encontro no que os de Setién controlaron perfectamente as constantes tentativas dos pucelanos. Os albivermellos visitaban a un conxunto que viña de golear a domicilio Mallorca, polo que todas as alarmas estaban preparadas, polo que Setién apostou por un conxunto de carácter defensivo e de moito traballo, no que o máis sorprendente foi a suplencia por decisión técnica por segunda ocasión na temporada do capitán Manu. Unha liña de 4 formada por Seoane, Pavón, John García e Víctor Marco por diante de Dani Mallo na portería serviu para controlar a un conxunto con moita pólvora en ataque e que conta con grandes individualidades, polo que a proba era moi dura para os lucenses. Aínda así, os de Setién non deron opcións aos vallisoletanos, tan só concederon dúas, ambas na segunda metade. A primeira rematou en gol, pero o colexado anulou a acción por claro fora de xogo e na segunda, Dani Mallo foi provincial para evitar unha derrota que faría moito dano aos roxibrancos. O Breogán non puido acadar o seu segundo título da Copa Príncipe. Os lucenses pagaron moi caros os erros da primeira metade. Pola súa banda, o Durán Maquinaria Ensino derrotou o Ourense e recuperou o liderazgo da clasificación. Non puido ser. O Ribeira Sacra Breogán non puido conquistar a súa segunda Copa Príncipe despois de caer ante o Palencia nun encontro no que pagaron moi caro unha primeira metade chea de erros no lanzamento que deixaron os de Lisardo Gómez en só 23 puntos. Aínda así, a reacción amosada na segunda metade, na que chegaron a colocarse a só 5 puntos do seu rival despois de ir perdendo por máis de 20, enchen de ledicia e orgullo unha afección que esta vez sí que viu o equipo reaccionar ante un dos grandes da categoría. Semellaba que o guión da Copa Príncipe sería semellante ao dos partidos ante o propio Palencia e o Burgos, pero o Breogán reaccionou, algo que sorprendeu o conxunto de Nacho Lezcano, que durante moitos minutos non atopou unha resposta ao vendaval lucense. Chegouse aos intres finais con marcador apertado en só 5 puntos, pero aí o pulso non lle tremeu os palentinos. Os seus lanzamentos dende a liña de persoal sí que entraron, mentres que as tentativas lucenses atopaban o ferro unha e outra vez. Agora o Breogán ten ante sí numerosas finais, tantas como encontros restan de liga regular para tentar rematar na primeira praza e acadar o ascenso directo. Pola súa banda, o Durán Maquinaria Ensino non deu opción á sorpresa e ante o pabellón ourense regresou a senda da vitoria. As de Pepe Vázquez querían resarcirse tras a primeira derrota da temporada e o conxunto da cidade das Burgas pagou os pratos rotos. As lucenses, que recuperaron o liderato da clasificación, deixaron todo sentenciado no primeiro tempo, no que acadaron unha vantaxe de 20 puntos que lles permitiu administrar a vantaxe e dar descanso ás xogadoras máis cargadas de minutos, polo que as xóvenes tiveron ocasión de demostrarlle ao técnico que tamén pode contar con elas. E o Prone sumou un punto na súa visita a Santiago cando mereceu gañar. Pola súa banda, o Burela tamén empatou ante o Palma.
A piques estivo prone de sumar a segunda vitoria da temporada. De novo, Santiago Futsal deixou sen o merecido premios lucenses a poucos segundos pro remate. Se na primeira volta os santiagueses gañaron cun gol no derradeiro segundo, nesta ocasión acadaron o empate a só 24 pro final. O Prone plantexou un encontro moi serio no Fontes do Sar, cunha defensa férrea axustada para non deixar espazos. Os de Manuel Vázquez aproveitaban cada roubo para sair a contra. Unha fórmula que lle fixo moito dano o equipo de Santi Valladares. As primeiras ocasións foron lucenses, pero o primeiro gol foi local. Tallón adiantou o seu equipo nunha rápida transición, pero Prone non se descompuxo e atopou o premio. Iago Rodríguez empataba poucos minutos despois. Na segunda metade o guión foi diferente. Alternativas no marcador cun conxunto moito máis valiente, o Prone. Manuel Vázquez, sabedor de que non tiña nada que perder, apostou polo porteiro xogador incluso con empate no marcador. Unha aposta que lle saiu ben nun encontro que lle sobraron 24 segundos. Pola súa banda, o Burela Pescado Rubén sacou un punto moi valioso ante o Palma Futsal, conxunto que chegaba a Vista Alegre nunha boa dinámica. O empate fixo xustiza o que se puido ver ao longo dos 40 minutos entre dous equipos que non escatimaron esforzos durante o partido. As alternativas no xogo foron a constante durante os primeiros minutos, ocasións para ambos conxuntos, pero ningún acadaba o gol. Así, tralo paso por vestiarios, o guión non cambiou, ata que se chegou ao minuto 29. 60 segundos que acolleron os goles de ambos equipos. Primeiro, o Burela tomou o mando grazas a un tanto de Matamoros, pero a ledicia non durou nin 30 segundos, xa que o Palma empataba nunha xogada de fortuna. Coa igualada, ambos deron por bo punto e agardaron ata o remate do encontro. Isto foi todo por a nosa parte, pero poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco. E polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.